A finais de 2011, o Goberno do Estado, o Partido Popular, decretou unha moratoria da Lei de Dependencia e a xustificación era que non se podían dar novas altas, que o importante era garantir as prestacións para quen xa as tiña concedidas, pero nos meses que levamos de 2012 vemos que non son quen de cumplir este compromiso e a calidade de vida, as prestacións, os servizos, as axudas, as persoas dependentes en Galiza están se deteriorando de maneira moi grave e ademais moi rapidamente, non? Hai menos servizos de peor calidade, hai máis listas de espera para as prestacións da Lei de Dependencia, hai máis copago, hai menos axudas económicas e, por tanto, cada nova norma, cada nova medida supón un novo recorte de atención á dependencia. O propio decreto de marzo da Xunta 99/2012 que incrementa o copago de axuda no fogar, como xa denunciamos no seu momento, está tendo uns efectos demoledores porque está supoñendo reducción de solicitudes de horas, baixas nas propias solicitudes de atención de axuda no fogar. As propias traballadoras que están realizando esta axuda do fogar denuncian que se ven obrigadas a traballar a marchas forzadas para deixar un mínimo de dignamente atendidas as persoas porque a reducción horaria pues non permite dar atención digna que precisan estas persoas, ¿no? E xa naquel momento denunciamos o máis inxusto deste efecto disuasorio, que era que financiamos parcialmente a aqueles que poden facer o copago e estamos excluindo do servicio a aqueles que están colaborando cos seus impostos pero que non poden facer fronte ao copago e, por tanto, é un sistema público que está aumentando as desigualdades por este efecto disuasorio económico, non dos copagamentos. Os orzamentos do Estado en abril reduciron un 17,6 millóns de euros a parte correspondente ao financiamento acordado para Galiza, o que nos entendíamos que iba a supoñer xa un novo recorte que se veu tamén constatando nos últimos tempos e o Real Decreto 20/2012 pois establece novos recortes que xa denunciou tamén no seu día o meu compañeiro Manuel Parga, non? Uns recortes que estamos vendo que se están producindo, as persoas dependentes terán que afrontar até un 90% do custo dos servizos aos que lles dá dereito a súa condición, as prestacións económicas se reducirán de maneira moi importante, recortes de ata 25% nos grandes dependentes, disminúa aínda máis a intensidade do servizo de axuda no fogar, casi a metade, demórase o dereito as prestacións dos dependentes moderados, as prestacións económicas para as persoas cuidadoras van deixar de ter efectos retroactivos. En Galiza hai 25.000 persoas que teñen a recoñecida prestación, pero que aínda non están percibindo, máis de 25.000 persoas, unha ratio de espera dun 40%, cando a ratio media do Estado é dun 26,3%. Por tanto, estamos nunha situación de desigualdade, estamos peor, hai máis xente agardando pola concesión, pola efectiva das prestacións que lle son recoñecidas, non? Estos días, o 1 de setembro en concreto, o Estado deixará de pagar a cotización á Seguridade Social das persoas coidadoras. Segundo os datos da propia estadística estatal, porque a Xunta de Galiza non proporciona datos propios, en Galiza había en xuño de 2012, 15.096 persoas que tiñan que estaban ao cargo dunha persoa coidadora con ese tipo de prestación de coidados familiares. A partir do 1 de setembro ou como moi tarde, a partir do 1 de xaneiro de 2013, se é que as persoas solicitan unha situación excepcional para estes 3 meses de financiamento, se vai engadir unha nova dificultade para as familias que atenden dependentes.
Temos que pensar que estas máis de 15.000 persoas son fundamentalmente mulleres que teñen moi difícil o acceso ao mercado laboral que no seu día, decidiron tamén polas prestacións que concedía a Lei da Dependencia, decidiron no seu día coidar, deixar de estar no mercado laboral para coidar a un familiar. A subvención da Seguridade Social é unha garantía de que estas persoas no seu día podan acceder a súa vez a unha pensión de xubilación, é unha garantía de que estas persoas non quedan reducidas a ser coidadoras gratuitas. A eliminación da subvención leva consigo que ademais non vai ser obligatorio cotizar, así que eso sí que vai ser un efecto disuasorio clarísimo. As persoas que queran seguir cotizando van no ter que facer do seu bolsillo nun momento no que ademais hai un recorte da propia prestación económica dun 15%. Non se ofrecen recursos alternativos que non estean ou ben privatizados ou ben pois reforzados con novos copagos, con importantes copagos, e hai que pensar que estas familias están ademais asumindo medidas de recorte que as afectan moi directamente. Os novos copagos farmacéuticos afectan moi directamente a estas familias, os novos copagos de transporte sanitario ou material ortoprotésico afectan moi directamente as persoas dependentes, incluso a subida do IBE, que por exemplo no caso dos pañales de adultos pasa dun 8 a un 21%, tamén vai afectar moi gravemente as familias das persoas dependentes, e por eso entendemos que chove sobre mollado e que o deterioro que vai a supoñer a partir de setembro esta reducción non é só no presente e no máis inmediato futuro, sino que lles afecta tamén en un futuro a máis longo prazo, como digo, no referido á posibilidade de que estas, sobre todo mulleres, no seu día teñan acceso a pensións de xubilación. No último pleno do Parlamento Galego, en este mes de agosto de 2012, aprobouse, só cos votos do Partido Popular, o teito de gasto financiero para Galicia, 8.481 millóns de euros. Supón un recorte adicional de 691 millóns a respecto do teito de gasto aprobado para o exercicio corrente, comparando cantidades que sexan homoxéneas, non? Eso supón, por exemplo, un recorte do 75% do orzamento consolidado actual da Consellería de Traballo e Benestar. E, por tanto, un recorte de orzamento que a nos parece gravísimo, e o BNG prevemos que isto vai a supoñer importantes recortes en atención a dependencia, que ademais son partidas que non afectan no fundamental a capítulo 1 e, por tanto, máis doadas de recortar que o que leva consigo recortes de personal que, sen dúbida, tamén se farán. E por iso registramos esta interpelación. Nos creemos que hai outros gobernos autónomos que están reaccionando ante estas demandas, facendo uso das súas competencias, reclamando as súas competencias a través de demandas de inconstitucionalidade ante o Tribunal Constitucional por inxerencia de competencias do Goberno do Estado. Incluso algún goberno autónomo ten feito propostas para establecer novos impostos para garantir a financiación da Lei de Dependencia ou instando a recadar diñeiro de outras partidas orzamentarias para cubrir ou a parte orzamentaria que o Estado en este momento non é quen, non está disposta a financiar. Nos entendemos que unha reivindicación de país que o Estado financie o 50% do custo da Lei de Dependencia, da aplicación da Lei de Dependencia en Galiza, e que un goberno merecente de tal nome debería reclamalo. E por eso instamos ao Goberno da Xunta de Galiza que o faga, a que utilice todos os recursos que estén na súa man de carácter legal para reclamar ese diñeiro que Galiza necesita para financiar atención a dependencia, e que tamén poña recursos económicos en riba da mesa para garantizar esta atención, incluso, se é necesario, a través de novas figuras impositivas. Entendemos que esta cuestión sí que é unha cuestión de importancia e de trascendencia política. Queremos incluíla no debate político. Parécenos que estas cousas sí que son as que lle interesan a xente. En Galiza hai moitos miles de persoas, moitos miles de familias que están
afectadas polos recortes na Lei de Dependencia, son familias, como decía antes, que xa están sendo o alvo dos recortes a través dos recortes sanitarios e de outro tipo e, por tanto, creemos que o Goberno debe reaccionar e nesta iniciativa pedimos que reaccione.